Pois eu o que xa dixen antes que o que máis me dediquei foi a captura da navalla ou tamén a mesa cun rastros, pero sobre todo a navalla. E a navalla, bueno, temos varias zonas de captura, e ora xa fai uns anos que non me dedico a navalla, pero foi a experiencia máis grande que teño. E nesas zonas de captura poden comprenderse según a calidad de agua, da auga, desde zona A a C. Pues, según a zona de AA sería máis limpa e a C sería non comercializable, xa que non hai moitas zonas desas. Entón, claro, a calidad da agua, que non haya cambios moi grandes estacionales, como antes podían ser, que ter unha regularidade, por exemplo, ahora si hai moita pluviosidade ou contaminación, ou ao revés, deixa de chover, pois afecta moitísimo na cantidad de navalla, porque tú ten tido épocas de chover máis tempo do normal, e sobre todo nas rías, na parte das embocaduras dos ríos, pois a mortandade chega a ser moi, moi grande. Tamén é certo que se recupera, en comparación a outras especies, se recupera un poquinho antes, pero pode haber anos, dun ano para outro, de haber moita, non haber nada debido a iso. Depois, se hai moito sol, pasamos épocas sin chuva, apenas en X meses, pois 5 ou 6 meses, en épocas que debía chover e haber mar de fondo e retirar esas algas, se se van acumulando moitas algas, tamén poden morrer por asfixia. Entón, claro que os animales, que a biodiversidade que hai aquí, ten que haber un equilibrio, ten que haber un equilibrio entre as especies e un equilibrio tamén no clima, que se respete o clima que houbo sempre, que son as condicións que estes animales están acostumbrados. Porque, xa che digo, si poña miña experiencia personal, cando chove moito, baixa moito a salinidade e unha mortandade importante. E pois depende da calidad da auga que trae o río para baixo tamén, non? E se chove menos, moito menos do debido, pois tamén é negativo, porque a mortandade se produce porque hai un exceso de algas que noutras condicións retiraríanse a través do mar do fondo para a praia e non morrerían por asfixia neste caso. E pois, na miña opinión, humilde opinión polos anos que levo traballando, o cambio climático penso que podría afectar, se non está afectando xa, as condicións da pesca e a sostenibilidade, non? Porque se Galicia é unha zona rica, según eu estudiei e me dixeron os meus profesores, aquí é unha zona de floracións que depende das corrientes que suben de África e baixan de Groenlandia. Cando se producen as floracións, danos o marisco rico que temos, máis o tempo de crecemento, que se reduce bastante. E logo, se estas corrientes cambian, pois poden afectar moi negativamente, porque se se producen rápido, pois digo eu, que se tendrían que adaptar a unha velocidade que igual non serían capaces de facelo. E despois, pois nada, eu tamén co cambio climático non sei se é solo debido a iso ou non, pero bueno, aquí estánse mirando, non fai de tantos días, están mirando peixes luna cerquísima de terra, peixes voadores, coxinodas, se ten pescado algún bacalao, xa, aquí. Eu creo que iso non é de todo normal, son indicadores que te fan pensar que si cambian as corrientes, pois os peixes se moverán de diferente maneira e se tendrán que ir adaptando ou non ás novas condicións, non?